Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Francisco Xavier Charlín, que é membro da directiva da Asociación Cultural Amigos de Valle Inclán de Vilanova de Arousa. Moi bons días, Francisco. Bos días. Gracias por vir. De nada, grazas a vos. Bueno, a asociación ten xa 25 anos, verdad? 25 anos de vida, que son os que leva tamén vostede na directiva. Despois de 25 anos sigue habendo cousas novas que descubrir de Valle Inclán? Sí, hai moitas cousas novas, cada vez temos máis actividade e estamos ampliando todo. Bueno, Amigos de Valle Inclán ten un precedente con tal nome en 1920 en Madrid, un grupo de amigos de Valle Inclán, estaba Ricardo Baroja, por exemplo, Bagaría, Romero de Torres, crearon un grupo que así se chamaba para facer un grupo de teatro que representase o teatro como quería Valle Inclán, un teatro moderno, cunha estética distinta ao que era o teatro comercial do momento. Esa iniciativa durou varios anos e o propio Valle Inclán aparece en fotografías dirixindo ou intervindo na representación dunha obra. Anos despois, en 1932, tamén en Madrid, creouse tamén outra asociación Amigos de Valle Inclán co obxectivo, foi Luis Ruiz Contreras, co obxectivo de editar as sonatas. Valle estaba atravesando un mal momento económico e a intención era axudalo. Despois Valle é nomeado director da Real Academia de España en Roma e o problema, digamos, económico ese puntual se solucionou. E xa moitos anos despois, en 1999, naceu en Vilanova de Arousa, de novo, por terceira vez, Amigos de Valle Inclán. O obxectivo era, aqueles anos, 98, 99, digamos que estaba un tanto abandonado o tema, non había museo todavía. E digamos que a Pobra do Caramiñal estaba reivindicando que oficialmente se pode consultarse nas hemerotecas, ano 98, 99, incluso cunha falsedade como era a que presentou Pardo de Vera, Gerardo Pardo de Vera, que dicía que el tiña unha carta onde a nai de Valle Inclán dicía que o neno nacera na Pobra, pero que tivera que escapar fuxindo da sogra porque era gobernanta e tal. Esa carta non existe, pero pode consultarse en hemerotecas que Pardo de Vera presentaron esas probas e o Concello da Pobra reivindicou no ano 98-99 que fora declarada oficialmente a vila natal do escritor. Nese contexto é cando nace Amigos de Valle Inclán, no ano 99, co obxectivo, de conseguir que, digamos, que intentar chamar a atención para que se convertise a casa do Cuadrante que estaba nese momento en ruínas, queimada pois en museo, e tamén co obxectivo de crear unha publicación, Cuadrante. Nese momento non se sabía se ia ser periódica ou non, sai un número cero, co obxectivo de dar a coñecer a todos os valleinclanistas e biógrafos materiais documentais na que aparece que Valle nacera e pasara a súa infancia e primeira xuventude en Vilanova de Arousa, non? Entón, nace a revista Cuadrante, que se presenta en febreiro do ano 2000 e donde aparecía toda unha serie de materiais como a partida de bautismo, que xa se coñecía, pero despois documentos sobre o seu expediente militar, expediente académico, etcétera, etcétera. Aí iniciase unha etapa que eu diría que é a primeira década. Preside a asociación un ano Ramón Torrado e o ano seguinte é sustituído por Cándido Barral, que é un coñecido periodista, hoxe xubilado, que de Vilanova, pero que desenvolvía o seu traballo na Coruña, non? E digamos que a primeira década, pois, Amigos de Valle ten unha serie de obxectivos, pero fundamentalmente desenvolve
a edición desta revista, Cuadrante, dirixida nese momento por Gonzalo Allegue, e nese momento a revista está orientada fundamentalmente a aportar datos, documentos sobre a relación de Valle Inclán con Vilanova e tamén co Salnés e coa Ría de Arousa, non? Esa é a primeira fase que poderíamos chamar que, bueno, coincide aproximadamente coa primeira década, non? A primeira década do novo século. Hai moitos cambios. A partir de 2009, 2010, Gonzalo Allegue deixa a dirección da revista e asumo eu a dirección. Eu era antes o subdirector, asumo eu, e digamos que e tamén 2 anos despois Cándido Barral tamén deixa a presidencia e pasa a ser sustituído polo neto de Valle Inclán, por Xaquín del Valle Inclán. Entón, digamos, se abre unha segunda década na que está Xaquín Valle Inclán como presidente e eu como director da revista, non? Entón, esa década, digamos que agotada a primeira fase, a revista cambia de deseño e se abre a investigadores, a escritores e a publicistas, pois, de fora da comarca, non? Fundamentalmente profesores de universidade de toda España, e a vallinclanistas en xeral, non? E ben, é unha etapa na que Cuadrante se presenta en Buenos Aires e organizado polo que empeza a colaborar nesa época José María Paz Gago, non? José María Paz Gago é catedrático de Teoría da Literatura e Literatura Comparada na Universidade da Coruña e nesa década colabora con amigos de Valle Inclán organizando 2 simposios en Roma, na que amigos de Valle, xuntamente coa Universidade da Coruña e a Real Academia de España en Roma, pois se organizan 2 simposios, un en 2015 e outro en 2017. Tamén hai unha primeira presentación da revista no Ateneo de Madrid, no ano 2014, Xaquín Valle, con Juan Antonio Hormigón e coa ADE, a Asociación de Directores de Escena de España. Joaquín Valle Inclán non puido asistir por motivos de saúde, pero, digamos, firmamos un convenio de Juan Antonio Hormigón e máis eu de colaboración entre ADE e a Asociación de Amigos de Valle Inclán, non? Esa década é unha década moi importante na revista, non? Porque publican vallinclanistas de todas partes e mesmo Rodolfo Cardona, un vallinclanista norteamericano, publica por entregas todo o que foi despois un importantísimo libro sobre o teatro de Valle Inclán, non? Que está nos números desa década, non? Esa etapa finaliza, digamos, en 2020, por eso falaba segunda década, finaliza en 2020 e aí se abre, deixa a presidencia Xaquín del Valle Inclán, eu continuo como director da revista e asume a presidencia José María Paz Gago, de quen falei antes, que xa colaboraba coa asociación e organizara en Roma 2 simposios, non? José María Paz Gago asume a presidencia e esta terceira etapa, da que levamos, digamos, 4 anos, non? 4 anos, pois é unha etapa completamente diferente, non? Porque, para empezar, ata ese momento, digamos que un pouco xiraba todo en torno á revista Cuadrante e actividades de presentación, bueno, con eses 2 congresos, non? En Roma, tal. Pero agora tamén entra na directiva José Luis Méndez Romeu, coñecido, bueno, porque el foi o que creou a Orquesta Sinfónica de Galicia no seu momento como concelleiro de Cultura da Coruña e despois foi vicepresidente da Xunta, conselleiro da Presidencia e despois secretario de Estado, non? Ten unha carreira política importante e José Luis Méndez Romeu pon en marcha o Festivalle. Conteme un pouco do Festivalle, xa que estamos. Ben, entón, digamos que nesta terceira fase, a parte da revista, está o Festivalle,
E o festivalle é unha semana na que, pola mañán, hai un curso de verán que é como un congreso, faise todos os anos, e ao longo da mañán fanse ponencias, non? Ponencias que ao final acaban sendo publicadas no número correspondente da revista, non? E pola tarde, pois, este ano celebrouse a terceira edición e ben, no festivalle está desfilando e por aí representando obras de Valle Inclán, pois a crema da crema, non? Do teatro español, El Brujo, é a terceira vez que ven, Pedro Casablán, o ano pasado, dicir, todos os grupos de teatro importantes que teñen obra en escena de Valle Inclán están pasando por aquí. Xa digo, as reseñas das obras de teatro que se representan, reséñanse, e coas reseñas e coas actas, digamos, as ponencias da sesión matutina, non? Desa especie de congreso, elabórase un número de cuadrante. Pero aparte, nesta etapa presidida por José María Paz Gago, tamén se organizaron dous congresos no Ateneo de Madrid, chamámoslle simposio, non? E tamén digamos, todas as ponencias que se leron ou pronunciaron no Ateneo de Madrid o ano pasado e tamén a deste conforman outro número da revista Cuadrante, co cal, digamos que nesta terceira etapa Cuadrante se está convertindo moi ben, non? Nunha revista que, digamos, que é o reflexo das actividades académicas que se están celebrando en Madrid e en Vilanova en verán. Posiblemente este ano cambiemos o Ateneo de Madrid e volvamos a Roma a facer un congreso na Real Academia de España. Tamén esta terceira etapa se acaba de instituir o Premio Marigaila, que se lle otorgou a El Brujo, e, bueno, para otorgar a grandes. Brujo desplazouse o presidente José María Paz Gago a Madrid, porque nese momento El Brujo non podía acudir, e foi entregado en Madrid. Tamén fan rutas literarias, non sei? Sí, efectivamente. Como son estas rutas? Como se pode participar? Cando se fan? Sí, vamos a ver, rutas literarias fixemos xa hai 10 anos, bueno, fixéramos hai case 20 anos, non? Unha en colaboración coa Consellería de Cultura, na que se facía un intercambio con escritores portugueses. En Portugal facíase o roteiro de Torga e a continuación un grupo de escritores, pintores e intelectuais portugueses fixémoslle o roteiro aquí na ría de Arousa, non? Despois, hai 10 anos, colaborando co CAFI, Centro de Formación do Profesorado, fixéramos por dúas veces un roteiro no que asistiron máis de 100 profesores de instituto, de ensino secundario, fundamentalmente profesores de lingua e literatura, pois que fixemos o percorrido, non, polos alnés de Valle Inclán. E na actualidade, pois, cando se celebra o festivalle, tamén en colaboración co Concello, Fátima Rei está facendo pola mañá un itinerario no que as persoas que o desexan pois fan un pequeno percorrido polo casco urbano de Vilanova e os edificacións ou lugares que teñen relación coa vida de Valle Inclán. E tamén fan a Semana da Cultura, non, de Valle Inclán? Sí, bueno, a Semana da Cultura é algo que organiza o Concello de Vilanova, pero, bueno, fundamentalmente houbo colaboración antes, pero nos últimos 4 anos, coa presidencia de Paz Gago, pois, digamos que Amigos de Valle colabora moitísimo, non? Pois é quen enche de contido, fundamentalmente, salvo o que puramente institucional, toda a parte, digamos, académica ou de contidos, pois, se encarga a asociación de organizar
a semana esa, sí. E xa falando máis da persoa de Valle Inclán, Sí. que lle gustaría, bueno, que aprendeu vostede pois, en todos estes anos que leva na asociación sobre el como persoa, que lle gustaría que se soubese a nivel popular ou que non se coñece moito sobre el? Bueno, penso que Valle o problema que ten Valle Inclán é que ten unha biografía lexendaria chea de inventos moitos feitos Por el mesmo. por el mesmo, non? El mesmo se encargou de crear en paralelo unha biografía lexendaria na que hai moitas falsidades, non? Entón, bueno, a min non é que a min digamos que o noso obxectivo é intentar separar a biografía real e a biografía lexendaria, non? Entón, por exemplo, polo que a nos respecta o que é o Valle Inclán que viviu en Madrid, ou o Valle Inclán que viviu en Roma, ou o Valle Inclán que está estudiado por biógrafos e, bueno, nós tamén aportamos. Pero digamos que onde nós máis pretendemos traballar é nas etapas, digamos, galegas de Valle Inclán. Fundamentalmente, nos 22 primeiros anos de vida que nace e vive en Vilanova de Arousa, non? E que son moi importantes, e nas raíces familiares, é dicir, as raíces familiares del son moi importantes na súa personalidade e teñen gran reflexo literario. Hai unha figura tamén ao pai, non? O pai de Valle Inclán foi un intelectual, non? No seu momento, creador literario, poeta, e sobre todo, para Arousa, creou o que foi o único periódico importante realmente durante 2 anos que houbo na comarca, que era La Voz de Arosa, non? La Voz de Arosa, que se editou un ano en Vilanova e un ano en Vilagarcía, pero que, digamos, os 2 anos de La Voz de Arosa pois, refliten o que era o mundo da comarca e o que se leía da comarca fora da comarca, porque podemos reconstruir o periódico con réplicas feitas en periódicos de toda Galicia, incluso de Madrid, que quer dicir que era pouco voceiro da comarca. E a nivel do seu carácter, é como decían, que tiña un carácter un poquinho complicado? Bueno, certamente sí, Valle tiña un carácter complicado en ocasións, pero bueno, penso que era unha persoa tímida tamén e, bueno, penso que era máis unha pantalla, non? El se poñía esa máscara para relacionarse cos demais, el crea un personaxe consigo mesmo, pero despois está o Valle público, ese Valle máscara, que incluso se crea el mesmo un personaxe, e está o Valle íntimo, o Valle familiar, pois que é unha persoa tranquila, distinta, non? Reservada, moi familiar, moi amante dos amigos e que é outra faceta completamente diferente, sí. E ten vostede personalmente algunha obra favorita ou algunha... Bueno, é dificilísimo, Valle ten moitas obras maestras. Eu, como somos de aquí, pois me encanta Romance de Lobos, non? Unha das 3 comedias bárbaras, as 3 comedias bárbaras, non creo. Romance de Lobos e as outras 2 comedias bárbaras que se ambientan aquí na Ría de Arousa. Entón, bueno, pois é unha obra esa que, digamos, lle teño un aprecio especial, non só pola súa gran calidade estética, sino tamén pola súa ambientación, non? Aquí na zona da Ría de Arousa. E que cree que Valle opinaría do mundo de hoxe en día? Porque ele era, bueno, nas tertulias era unha personalidade moi coñecida e, bueno, era moi coñecido polas súas opinións moi rotundas e moi... Bueno, é difícil saber, supoño que seguiría... Valle era unha persoa que tiña unha ética, fundamentalmente tiña unha ética e unha moral bastante íntegras, non? Digamos que é unha persoa que, independente, digamos, ele era unha persoa que rexeitaba fundamentalmente o liberalismo burgués, non? Primeiro desde posicións, digamos, moi tradicionalistas, defendendo unha sociedade antigua, arcaica, no que as consecuencias da revolución liberal burguesa pois a él non lle gustaban, non? Esa mentalidade pragmática e monetarista da burguesía. Despois, digamos, que evoluciona e pasa a ter actitudes máis progresistas, pero
sempre en contra, digamos, da ideoloxía monetarista da burguesía. Bueno, hoxe estaría escandalizado, non? Co poderío que ten o capital financeiro, imagino eu. Sí. Se o tuvera adiante, se tuvera a oportunidade de coñecelo, que lle gustaría preguntarlle ou de que lle gustaría falar con el? Bueno, gustaríame preguntarlle moitas cousas da súa infancia que non quedaron registradas, escritas, entón preguntaríalle moitísimas cousas sobre eses 22 primeiros anos da súa vida, non? Sería interesantísimo ter unha longa conversa con el e deixar todo por escrito, pero bueno, eso non é imposible, claro. Xa. Bueno, xa para ir rematando, bueno, decíame ao principio que a asociación naceu coa función de sacar un pouco do olvido, non? Que estaba un pouco abandonada esa figura, e, bueno, o debate con si a Pobra era a vila natal ou non. Ahora supoño que despois de 25 anos xa darán por cumplida esa función, non? Xa terán... Bueno, esa función cumpliuse porque de sobra, porque no ano 2001 o profesor Xosé Luís Axeitos estaba traballando nos epistolarios de Murguía e descubriu na Real Academia Galega na Coruña que Murguía tiña 20 e tantas cartas de correspondencia co pai de Valle Inclán. E nunha desas cartas o pai de Valle Inclán escribe dende Pobra do Caramiñal 22 días despois de ter nacido Valle Inclán. E o pai de Valle Inclán estaba facendo investigacións de monumentos arqueolóxicos para informar a Murguía sobre eses monumentos na ría de Arousa, non? E entón, lle di nunha carta, lle di mi querido amigo, firma en Puebla, e pon, mi querido amigo, habiendo tenido que pasar muchos días en Villanueva, con motivo de haber parido allí mi esposa, no he recorrido las inmediaciones en busca de los monumentos célticos que usted me dijo. A carta non, o obxectivo da carta non era evidentemente informar a Murguía do parto, sino que unha carta que trataba de cuestións arqueolóxicas, non? E iso ten moito valor porque precisamente lle di que puido ir a Lobeira a ver esas pedras célticas porque a súa, habiendo tenido que pasar muchos días con motivo de haber parido allí mi esposa. Esa carta, evidentemente, a Pobra tivo que recoñecer oficialmente porque estaban facendo ridículo. É así. Esa, que queda para os 25 anos seguintes, polo menos, como mínimo, que queda por facer? Bueno, agora estamos nunha etapa moi ilusionante coa presidencia de José María Paz Gago, con José Luis Méndez Romeu á frente do Festivalle, e evidentemente seguimos eu mesmo e o equipo de redacción estupendo Silvia Ozores, por exemplo, que é a subdirectora, e un Pablo Landín, Álvaro Lago, un gran equipo de redacción coa revista. O obxectivo é desenvolver o festivalle, consolidalo, que é o obxectivo de Méndez Romeu. Necesitamos apoio, evidentemente, das institucións e de todo o mundo, pero conseguir asentar aquí un festival da mesma categoría que ten Almagro, o Festival de Teatro do Século de Ouro, ou Mérida, o Festival de Teatro Clásico, Romano e Grego, non? Ou outras, Aviñón e tal, un festival en verán nunha localidade aquí da comarca, como é Vilanova, e despois, bueno, evidentemente a revista, seguir facendo actividades académicas, simposios en Roma, en Madrid ou donde sexa, aquí tamén, e bueno, seguir publicando evidentemente a revista, tamén entregando o premio Marigaila e desenvolvendo, intentando tamén favorecer a recuperación do patrimonio relacionado con Valle Inclán, etc. É dicir, queda moito... Hai traballo, sí, de sobra. Perfecto. Bueno, pois moitísimas gracias, Francisco Javier, por vir hoxe hasta aquí. E gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista. A vos.